O ataque do que se tivo agora coñecemento produciuse a semana pasada nunha granxa próximo ao domicilio da vítima na parroquia de Lampón. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, os tres implicados dirixíronse ao lugar portando coitelos, cos que ao parecer ameazaran á vítima exixíndolle unha certa cantidade de diñeiro. Na disputa, o home saíu mal parado e foi acoitelado no abdome, sufrindo lesións graves polas que tivo que ingresar de urxencia no Hospital da Barbanza, onde se lle realizou unha intervención cirúrxica. Tras a agresión intentaron fuxir nun vehículo de alugueiro, pero foron localizadas polos axentes e finalmente detidas. Interviñéronlles 3 coitelos, ao parecer os que empregaron no ataque, e outros obxetos como abridas, luvas de látex e cinta, probas todas elas que, segundo a propia Garda Civil, evidencian a posible premeditación do delito. Tamén lle retiraron uns 7.000 euros en efectivo, que ao parecer levaban ocultos. As dúas mulleres xa ingresaron en prisión tras prestar declaración ante o xulgado de instrucción número 3 de Ribeira, e o menor, a petición da Fiscalía, foi internado nun centro de menores.